As directivas de grupo son unha ferramenta moi potente e moi completa nun dominio en Windows Server para poder personalizar multitude de opcións nos clientes que se conectan ao noso dominio, que van dende a personalización de carpetas de rede ata elementos do escritorio, de panel de control, etc. etc. Para configurar as directivas de grupo, imos a utilizar a aplicación que atopamos dentro de herramientas administrativas de administración de directivas de grupo. Aquí podemos ver o noso bosque, e dentro do noso bosque o dominio que queremos administrar e unha política por defecto para este dominio. As políticas ou directivas de grupo se poden aplicar sobre todo o dominio ou tamén sobre certas unidades organizativas, de forma que temos moita flexibilidade para aplicar a cada grupo de usuarios ou conxunto de usuarios a política que queiramos. Neste caso imos a editar a política por defecto para dominio para impoñer unha nova norma. Editamos esta política e aquí vemos a ventana de configuración da política na que podemos definir multitude de directivas. Como exemplo, imos implementar unha directiva para todos os equipos de dominio para que se oculte a unidade C e os usuarios non poidan vela no seu explorador de archivos cando inician a súa sesión. En directivas abriremos plantillas administrativas, componentes de Windows e explorador de Windows. Aquí podemos ver unha directiva chamada ocultar estas unidades especificadas en mi PC. Se facemos doble clic sobre ela e habilitamos, podemos establecer que se restrinxa só a unidade C e desta forma, cando os usuarios inicien sesión no dominio, non poderán ver no explorador de archivos a unidade C local do seu equipo. Isto só é un exemplo dunha aplicación da política de grupo, pero hai unha infinidade delas e dentro dos clientes podemos utilizar o comando gpupdate en caso de querer actualizar as directivas de grupo para comprobar o seu resultado.